¿Qué tal, señores, señoras? Muy buenas noches y bienvenidos a este espacio semanal de la entrevista. Contamos esta semana con la presencia en el plató de Localia Vigo del teniente de alcalde Santiago Domínguez. ¿Qué tal? Buenas noches, buenas noites. Muy buenas noches. Teniente de alcalde, responsable tamén en materias de turismo e de cascos históricos. Así que a primeira pregunta gustaríame enfocarla por ese aspecto, en concreto por la presencia de Vigo en materia de turismo nesa Feria Internacional de Turismo Fitur en Madrid hai escasamente unha semaniña. Cal foi esa presencia e que foi a mensaxe que Tenencia de Alcaldía, que turismo que o Concello de Vigo tratou de transmitir en Fitur? Bueno, a presencia de Vigo en Fitur é unha presencia obrigada. Fitur é a feira internacional máis importante do mundo en materia turística e Vigo, como levamos facendo xa nos tres últimos anos, ten que estar presente e ten que venderse. E iso é un pouco que se intenta coa presencia en Fitur, non? Vender un pouco cal é a nosa realidade, vender todas as potencialidades e todo o produto turístico que Vigo ten. Este ano, ademais, fomos quen de poder vendernos como cidade de turismo, de negocios e de congresos. Hai un ano presentábamos o incipiente Vigo Convention Bureau e este ano, ademais, pudemos digamos, presentar que Vigo xa ten cerrados 9 congresos nacionais e internacionais no ano 2011, que máis de 8.000 personas van a visitar Vigo por mor desta actividade turística e en ese sentido, pois, a verdade que logo despois o de sempre, non? O que Vigo xa ten históricamente, as Illas Cíes, a nosa gastronomía, o noso ocio, a nosa cultura. Aí estamos vendo precisamente imaxes da presenza de Vigo en Fitur, acompañado, entre outros, tamén por representantes da hostelería e da hotelería da nosa cidade, non? Supoño que é importante ir xuntos da man, non? Para vender mellor o produto. É fundamental, é dicir, eu cando tomei posesión como concelleiro de turismo sempre dixen que era fundamental a vertebración de todo o sector e a unión. E a verdade é que en estos 3 anos eso se demostra que é a mellor receita para acadar os resultados, non? Aí estaban desde os hoteleros, os restauradores, estaban as agencias de viaxes apoiando precisamente esa presencia e eu creo que eso é o que nos está pues, dando pulo e o que nos está dicindo que ano tras ano estamos mellorando as nosas cifras, non? Máis de un 8% de visitantes con respecto ao ano pasado, o 2009 que tuvemos no 2010, que os vamos a superar xa no 2011 porque todos esos 8.000 visitantes son novos que non viñan a nosa cidade e, bueno, e creo que é fundamental, non? A unión das administracións, a unión dos sectores e, sobre todo, bueno, fundamental tamén a venta que fixemos en Fitur do Casco Vello, non? Da Reconquista. Por certo, estas imaxes que estamos vendo son dun sorteo, non? Sí. Dun sorteo que se celebrou entre a xente que se achegaba ata o stand de Vigo, non? Pois para preguntar, para interesarse pola nosa cidade e que se ofertaba unha viaxe, non? De fin de semana. Pois sí, se ofertaban 2 viaxes para visitar Vigo precisamente na festa máis importante que temos os vigueses e viguesas, que era a festa da Reconquista e, bueno, aí estaba Silvia Aparicio, unha rapaza de Madrid, que vai a visitar precisamente Vigo durante ese fin de semana e a verdade é que foi todo un éxito ese concurso porque máis de 3.500 papeletas que tuveron que pasar por o stand de Vigo, recoller as nosas informacións e votar, digamos, esa papeleta para o concurso, ¿no? Bueno, Silvia quedou encantada, dende logo. Encantadísima. Non sei se xa coñecía Vigo. No, ademais confesou que nunca estuvera en Vigo e que iba a ir, lóxicamente. Bueno, pois agora ten a oportunidade, obviamente, de visitar a nosa cidade e tamén o Casco Vello, que é un pouco esa pedra angular este ano da presenza de Vigo en Fitur, e prova diso foi a presentación dun documental rodado ex profeso, Novo Vigo Vello, e cun padriño de excepción, non? Que sí. Foi o actor Luis Tosar. A verdade é que este ano tiñamos unha xolla complementaria, digamos, a toda a presencia de Fitur e era o estreno internacional dese documental longometraxe Un Novo Vigo Vello, protagonizado por Luis Tosar, da man de Antón Reixa e Filnova, de actores tamén galegos. En definitiva, eu a verdade é que me emocionei moito en esa presentación, o Círculo de Belas Artes de Madrid petado de xente, cheo, como pudestes comprobar todos un pouco os medios de comunicación que estabais ali, e un documental que eu creo que, bueno, que é digno de ver e que moi prontiño teremos tamén en este mes teremos a estrea dese documental tamén en Vigo e coa presencia de Luis Tosar. Luis Tosar que foi recentemente nomeado embaixador, non? do Casco Vello de Vigo, un actor con moito renome e que, sen dúbida, dalle unha proxección importante a nosa cidade e o Casco Vello, un Casco Vello no que está actuando Tenencia de Alcaldía
bueno, con todas as súas concellerías. Hai pouco dicía vostede que se ten completado xa unha primeira reforma do casco vello, sobre todo a ras de suelo, non? A ras de chan, que o importante non é esa recuperación do casco vello para tamén revitalizar esa zona de cara, bueno, pues os vindeiros anos. Como está ese traballo, Santiago? Bueno, eu creo que o importante é que non o diga eu. O importante é que os vigueses e viguesas poden vir polo casco vello cando queiran e comprobar que non ten nada que ver o casco vello de hai 3 anos ao casco vello de hoxe. Rúas humanizadas, rúas renovadas, iluminación cambiada, todo o tema de saneamento posto en marcha. Bueno, solamente hai que ir por o entorno da Colexiata, Plaza da Pedra, ver todo o que se reformou, Teófilo Llorente. E, bueno, e a verdade é que en este mismo documental do que falábamos o contempla, pero a transformación do casco vello é unha realidade e ahora teremos que seguir traballando e vamos a seguir traballando, rehabilitando, dinamizando, pero eu creo que era algo que os vigueses e viguesas botábamos de menos dende hai moito tempo. Estas son imaxes da presentación dese documental Novo Vigo Vello no Círculo de Belas Artes de Madrid. Aí vemos, por exemplo, a Morris, ¿no? Antonio Durán Morris, o actor vigués, Antón Reixa, por exemplo, en algún momento. Aí vemos tamén a Luis Tosar, un pouco tapadiño. Que vai pasar con este documental, Santiago? Dicías que neste mes vai a ser a presentación aquí na nosa cidade, e logo, como se vai a proxectar? Onde se vai a enviar? Que recorrido terá este documental para que o vexan máis xente que os vigueses? En primeiro lugar, pois xa digo que eu creo que no prazo de 10-15 días vamos a facer o estreno deste documental en Vigo, coa presencia tamén de Luis Tosar, e a raíz de aí vamos, lóxicamente, este documental vai a ir a todos os circuitos internacionais. Nos presentaremos con este documental a todos e canto concursos Asia nacionais e internacionais de documentais deste tipo, porque ali onde estemos vamos a promocionar Vigo e ali onde estemos vamos a promocionar tamén o casco vello, e logo haberá todo un espacio de tempo onde os vigueses e viguesas a través dos barrios vamos a levar o documental tamén aos barrios da nosa cidade, vamos a levar o documental aos veciños e veciñas do casco vello, porque este documental, eu o decía na presentación en Madrid, é un documental que recolle un traballo colectivo. É dicir, o que estamos facendo no casco vello non é un labor nin de Santi Domínguez, nin é un labor dunha administración, é un labor de todo o colectivo que queremos o casco vello. E en ese labor fundamental, o piar básico tamén son os veciños e veciñas do casco vello, que levan soportando con moita paciencia os anos de deterioro e que agora por fin empezan a disfrutar. Por eso, unha das indicacións que lle fixemos tanto a Antón Reixa como a Filnova, que a produtora que se encargou de confeccionar este documental, é que queríamos que a vida dos veciños e das veciñas do casco vello tamén se reflexara en este documental. Eu me emocionei moito en Madrid vendo chorar a veciños e veciñas que saían no documental e chorar de emoción de verse aí, pero sobre todo chorar dese orgullo de que ahora sí podemos decir que o casco vello está cambiando, non? Logo de moitos anos de abandono, por fin que se está a recuperar o casco vello, que é un dos piares da política do Bloque Nacionalista Galego en tenencia de alcaldía no tocante ao tema do turismo. O outro é a desestacionalización do turismo a través do turismo congresual. Para este ano hai xa pechados 9 congresos nacionais e internacionais. Non sei se hai algún máis, por certo, por aí no que se está traballando e que nos podas un pouco adiantar de como están as cousas. Estamos, ahora mismo temos cerrados para 2011 9 congresos nacionais e internacionais, e eu quero dar un dato que a veces, bueno, pues o mellor non se valora suficientemente que significa isto. Significa que no 2011 vamos a ter máis de 8.000 congresistas na nosa cidade, repartidos en estos 9 congresos. Aínda onte acabamos de presentar o de atención farmacéutica, 600 persoas na nosa cidade. En maio temos o Congreso de Medicina de Familia con máis de 3.500 congresistas, e hai estudios feitos do que significan ese número de máis de 8.000 personas, e podemos decir que o retorno económico que vai a recibir a nosa cidade, os nosos hoteles, os nosos restaurantes, o noso comercio, o retorno económico dos congresos que xa temos pechados, se estamos cifrando ahora mismo en 7,5 millóns de euros, é dicir, que vai a recibir a nosa cidade. Logo estamos traballando, lóxicamente, con xa algúns casi pechados para 2012, incluso para 2013, e o importante é que pasamos en un ano de cero. Eu me gustaría decirlle a todos os que nos están escoitando cando recordan un gran congreso en Vigo nos últimos anos. Bueno, estamos pasando de cero
pois nada máis e nada menos que 8.000 congresistas que vai a recibir a nosa cidade. Se a eso lle engadimos outra das líneas que dende turismo, deportes, tenencia de alcaldía temos claro que son os grandes eventos internacionais, se a eso lle engadimos que dentro de 7 días empeza a Copa do Mundo de Hípica, que en abril teremos a Copa do Rei de Balonmán, que estamos pechándose a un campeonato de España de triatlón en 3 modalidades que vai a traer prácticamente a 1.300 deportistas a nosa cidade. Se a eso lle engadimos, bueno, pois todos os campeonatos de España de show de patinaxe que vamos a telo agora, bueno, podemos estar falando tranquilamente en torno ás 20.000 persoas que por turismo de negocios, que por eventos deportivos van a recalar na nosa cidade. Bueno, eso é o que o sector do turismo, que está colaborando comigo de un xeito espectacular, de un xeito que eu teño que agradecer sempre, o que sempre demandou, desestacionalizar o turismo. É dicir, non podemos solo estar centrados na época estival, na época de verán, sino que Vigo ten potencialidade de sobra para recibir tamén ese outro tipo de turismo, de eventos deportivos, culturais, de congresos, grandes convencións de empresas. E eu creo que vamos polo bo camiño con un traballo, repito, que non é meu, nin do meu equipo, é un traballo colectivo, onde teñen moito que ver, repito, os sectores que están, lógicamente, apoiando e traballando.